A Sociedade Cooperativa Galega Ría de Arousa sementa en Abanqueiro máis de 740.000 unidades de ameixa xapónica. Esta medida forma parte da iniciativa da Consellería do Mar para mellorar a produtividade nas súas zonas de traballo. A Xunta de Galicia, xunto coa Sociedade Cooperativa Galega Ría de Arousa, sementou en augas de Abanqueiro máis de 740.000 unidades de ameixa xapónica. Este proxecto de rexeneración permite mellorar a produtividade dos bancos marisqueiros con problemas. Espérase agora poder recoller estes exemplares na temporada de Nadal do 2025. A sementeira deste bivalvo está financiada cunha axuda de 11.400 euros para a rexeneración polas mortalidades do outono do 2023. Pois unha solicitude de concurrencia competitiva que foi aberta para sociedades e tamén para cooperativas, en este caso, co obxecto de axudar a rexenerar esta ría desta ameixa despois do acontecido no outono do ano 2023, cando hubo as riadas e hubo mortandade desta especie. Por lo tanto, todo o máximo apoio. Igual que esta cooperativa, foron 18 proxectos os que se financiaron tamén neste último ano con fondos propios da Xunta de Galicia. Por lo tanto, simplemente queríamos estar con eles, ver directamente como van a facer esta sementeira, ver a calidade dese produto, dende o máis pequeno ao xa o produto que en breve van a empezar a comercializar. A delegada da Xunta na provincia da Coruña destacou o compromiso do goberno galego co sector marítimo. Mostra delos son as grandes inversións económicas que vén de facer o Executivo Autonómico en prol do mar. Dende a Xunta de Galicia, como non podía ser desta maneira, estamos co sector marisqueiro. E quer dicir que nos últimos anos investironse, neste ano son 50 millóns de euros os que se invisten para todo o sector marisqueiro en Galicia. En este caso, son unhas axudas adicionais, ou venimos aquí a ver como van a sementar esta ría do norte da Ría de Arousa desta ameixa xaponesa, unha ameixa que, como podedes ver nas imaxes, son ameixas de calidade e ameixas que teñen todo o máximo cuidado. Os exemplares teñen un tamaño medio de entre 18 e 22 centímetros e espérase que de aquí nun ano cheguen a ter unhas medidas aptas para a súa comercialización. Sementáronse en 3 zonas diferentes, necesarias para os 1.300 kilos de ameixa xapónica. Temos a sorte de que o día nos acompaña, entonces esperemos que todo isto chega ao porto, vaya arriba e non teñamos un inverno malo. 740.000 unidades, sobre 1.300 kilos de ameixa xapónica de entre 18 e 22 milímetros. Vamos a sementar en 3 zonas diferentes da nosa concesión. Vai a vir o señor do campo con nos a acompañarnos para ver como facemos todo e que salga todo. Un tamaño comercial un ano e algo. É dicir, hasta as navidades do ano que ven non tendría tamaño comercial. É todo así. Deixarémosla máis tempo na agua para que a ver se podemos que desta salga a seguinte siembra e non haya que invertir tanto e podamos regenerar pouco a pouco os bancos.